gustaría mandar un mensaxe de tranquilidade, porque dá a sensación, efectivamente, isto é unha operación que temos aquí, que é unha operación que leva anos fraguándose, traballándose, e, polo tanto, agora ben, Ourense é unha das cidades, é unha cidade segura. Galicia é a terceira comunidade autónoma máis segura de España, vale? Por lo tanto, o feito de que, efectivamente, estemos traballando contra isto, non implica de que exista unha inseguridade como tal. É verdad que, efectivamente, a veces a xente plantea, ou os veciños plantean xustamente a necesidade de que incrementemos medios en canto a seguridade ciudadana, porque a veces a seguridade non é só unha realidade, a veces é unha sensación, vale? Pero a mí gustaríame deixar claro que Ourense é segura, igual que é seguro Pontevedra, que planteaban exactamente a mesma disquisición estes días a raíz de esos altercados, ou Ferrol, ou a Coruña, e que son cidades seguras, e eu creo que a seguridade é algo que podemos percibir. Agora ben, isto, insisto, leva unha segunda parte. E a segunda parte é, chega un momento en que a xente, a todos, non nos gusta ver, pois, personas que son drogodependientes, ou dicir, bueno, por ese tipo de cousas necesitamos tamén unha actuación conxunta por parte de quen ten as competencias en materia de servicios sociais. Por lo tanto, nós podemos poñer efectivos na calle, que se están poñendo, e efectivamente póñense, podemos poñer efectivos na calle para que loiten contra isto e sean capaces de desmantelalo. Isto leva tempo, dicía o xefe superior que necesitamos as órdenes de entrada de registro, e temos que ter efectivamente probas, porque ao final é dicir, que temos que conseguir sacalos deste mundo. Agora ben, é verdad que en canto sacando isto, é dicir, bueno, pues, eu creo que mañá Ourense será máis segura do que era fai 2 semanas, pero dende logo, é dicir, a seguridade que temos en Ourense é unha seguridade que está máis que grande.